Sí? Ben, moitas grazas por estar aquí e, bueno, moitas grazas ao Consello da Cultura, a MICE, por acoller estas horas. Imos a comenzar ca primeira mesa, que é cinema aficionado e militante da transición. Na mesa van a participar Xoán Gómez Viñas, que é licenciado en xornalismo e doutor en comunicación pola USC, coa súa tese do amateur militante, implicacións políticas e estéticas do cinema en formato non profesional na Galicia dos anos 70. Foi membro do Cinema Club de Compostela e ahora mesmo é programador de Numas, é socio desta cooperativa e, bueno, mencionar a obra documental de Fora de 2012 que dirixiu xunto a Pablo Coello Vela. Temos a Xoán Cabañas Cao, bueno, él se denomina como cineasta, productor, artesano. Bueno, por mencionar algún dos traballos así importantes que fixo nestas épocas, é o pai de Migueliño, a cortometraxe dirixida por Miguel Castelo, do ano 1974, e Ursa, longametraxe que foi dirixida por Alfredo García Pinal e Carlos Piñeiro, 1979, que foi unha dos primeiros longametraxes feitos en Galicia. Entre outras muitísimas que temos aí no currículo. Tampouco tantas, pero algunha máis hai. Son bastantes, sí. Tamén é importante, é un membro fundador, é un dos membros fundador no 1971 de Espello Videocine, que foi unha das primeiras produtoras en Galicia, tamén con moito traballo. E por último temos a Antón Caeiro, que é traballador da imaxe, realizador, montador, cámara, guionista, traballado en diferentes campos como videoclip e documentais en publicidade tamén. A súa obra ten un compromiso claro ca historia que a memoria. Vou mencionar así dúas obras que penso que son importantes, que Aillados, que é un documental sobre o campo de concentración da illa de San Simón, do 1978, e a memoria nos tempos do Wolfram, do 2003. No 2008, que creo que estás ahora moi inmerso neste proxecto o fallado da memoria, que consiste na recuperación gráfica, sonora, audiovisual, documental de o que é a Margarita, que agora muchísimo a memoria. Pois para que comenzas a que casualmente fai un paso completo da historia dende os inicios do que empezaras pues, a falar desta nese momento traballar en que vai máis facer un Genial. Bueno, gracias a todos por vir, a todas as en que como grabar aí sabe máis polo menos que a min de todo isto e estaría moi ben que tamén, bueno, pues fose un intercambio, non? Sí, eu, a ver, fixen a miña tese xa do ano 2015 e desde entón, pues, abandonei bastante o que o traballo investigador, co cal tamén pido disculpas de antemán por se hai algunha, non sei se incorrección ou cousas que a xente que poida querer engadir, non? Este período dos anos 70 en Galicia, como ben decía San de antes, eu creo que é fundamental, tamén ten ese punto fundacional para a formación do cinema galego, pero polo menos a miña sensación cando empecé a investigar a tese, hai xa 10-15 anos, era que era unha época pola que se pasaba un pouco de puntillas, non? Falábase, pois sí, do documental republicano de José Gil, logo, pois dos anos 80, de Cine Galicia, das películas en 35, que obviamente teñen unha importancia capital, pero parecía que o que sucedera nos anos 70, quitando algunha mención a Díaz Noriega, non tiña moita relevancia, non? E, en cambio, a mí me pasaba que todas as imaxes que me chegaban desa época, desde Llurén Soler, Carlos Varela, grabacións que vin en Conxo facendo a película, me falaban dunha época super interesante, da que había imaxe en movimento e que non estaba moi sistematizada, non? De aí un pouco a idea da tese. É difícil
sistematizar todo o magma, como decías ti, de creativo deste tempo. Para min hai un elemento fundamental, pedíalle a Julio antes se podía poñer unha imaxe para acompañar un pouco, e se non se pode, a describo eu, pero non, creo que hai unha chave fundamental de toda esta época, non só en Galicia, sino en todo o mundo, que é o Super 8, non? O Super 8 que dá nome a certo festival, bueno, que foi unha patente que xurdiu no ano 65 de Kodak, creo, que estaba pensado para o consumo doméstico, non? Para o uso doméstico e familiar, pero que pouco a pouco expandiu por todo o planeta para cinema experimental, cinema militante e cinema amateur. Era unha tecnoloxía máis barata e, sobre todo, que permitía unha filmación autónoma, non? E para min foi unha arma fundamental para o comezo e, en algúns casos, para todo a trayectoria destes cineastas. A imaxe que quería poñer era precisamente de José Ernesto Noriega coa súa cámara de Super 8 gravando Os Suevos, non? Unha película casi un largo do ano 74, pois, espléndida. Precisamente Díaz Noriega é unha figura moi clave, ele era un cineasta amateur moi talentoso, con un sentido de humor increíble. Decíame antes o compañeiro que el participou, logo, por favor, contanos, participou das doblaxes de cine mudo que el facía, non? Hai un Nosferatu moi famoso con unha dobraxe que además é moi brillante e fai unha parábola da transición, non? Nosferatu la puñeta. Nosferatu, exacto. E el, ademais desto, na súa casa da Coruña e no Club de Cine Amateur da Coruña, pois un pouco apadriñou toda unha xeración de grupos, de colectivos, Grupo Imaxe, Grupo Enroba, dos cales, pois, bueno, realmente nacen ou dan os primeiros pasos xente que finalmente sería clave, non? Nos anos 80, nos anos 90. Manuel Abad, Xavier Villaverde, etcétera, etcétera. E digamos que neste primeiro período, digamos que era un período un pouco máis formativo, non? Por decirlo de alguma maneira. Sin embargo, era todo moi ambicioso. Eu non sei se vos participastes nas xornadas de Ourense dos anos 70 ou visitastes, pero bueno, este espacio que se xerou, que foi do ano 73 ao ano 78, creo, foi un auténtico espazo de debate nos cales, ademais de verse as películas, estas películas pois eran digamos, debatidas non só os filmes, sino tamén o modelo, non? Que modelo de cinema se quería para Galicia? Se quería tirar máis cara un modelo máis industrial, se quería facer un cine máis adaptado á estrutura social do país, máis propostas máis de corte militante, etcétera, etcétera, non? Entón, un pouco por aí é bueno, para min un dos polos clave de creación desta etapa. Entón, claro, neses momentos as plataformas de visionado están falando das xornadas de Ourense, pero que tamén se facían, bueno, na casa de Noriega, se participaba, cada un facía as películas, se comentaban. Neses momentos tamén se empezaban a facer como plataformas alternativas de visionado, non? De poder mostrar esas películas. Plataformas alternativas, a ver, houve algunhas iniciativas, sí, o que pasa é que era todo moi informal, non? Estamos falando todo, casi todo o cine que hai da época, igual por eso non creo que non foi tan estudiado ata agora, a nivel material era moi pobre, extremadamente pobre, non? Era o que estábamos falando, cunha cámara pensada para facer cine doméstico, esta xente facía películas de plano contra plano, o sea, digamos que pedían seguramente outros medios. Non todos, por exemplo, por fin temos aquí a Díaz Noriega, sacáballe a esta máquina e a ese uso lúdico, non, da cinta de Super 8, sacáballe o máximo partido. Era, bueno, para mí unha persoa dunha creatividade desbordante, non? Pero sí, os circuitos eran moi ambivalentes, desde cineclubes hasta parroquias, hasta sindicatos, depende da película, depende do tipo de formato, porque tamén hai esa beta militante, de que supoño que falaremos agora, que pedía seguramente outro circuito, non? E outro tipo de espectador. Claro, ese momento xa no tardo franquismo, xa cando empeza a evolucionar toda esa creatividade, todas esas ganas de contar o país, non? De facer novos traballos. Entón, ti na tese que faz todo un percorrido de como evoluiu todo ese momento, non? Que tuvo que ser moi apasionante, que logo xa eles xa nos contarán de primeira man como viviron. Pero ti como estudoso desto, cando tapaches todo, que pensaches nese momento? Bueno, eu, pois, sempre, cando defendín a tese, o primeiro que puxen foi unha imaxe que onte, non sei se alguén de vos estivo onte no Teatro Principal ás 10 da noite, proxectóronse unhas imaxes que unha vez máis foi no S8, onde as atopei con Pablo Cayuela documentándome para facer o documental sobre o Conxo, que é unhas grabacións
de Manuel Abad nun happening, daquela había unha reforma que, bueno, con conexións coa antipsiquiatría, que buscaba un pouco romper a clausura da vida neste espacio, non? Un espacio moi complexo, pero bueno, que obviamente estaba clausurado e non tiña contacto social. Entón había unha festa, non? Que hai máis revolucionario que unha festa, un espacio normalmente de penuria, de clausura, non? E estas imaxes nos chegaban nos anos, era unha película, non é unha película no sentido tradicional da palabra, non? Eran como retazos, estaba moi maltratada polo paso do tempo, cambio de formato, pasar de vídeo a DVD a arquivo, e sin embargo eran unhas imaxes poderosísimas que a nós nos permitiron a típica frase de unha imaxe vale máis que mil palabras, pois aquí foi, o sea, despois de documentarnos moito, de repente viramos a potencia de un proceso político, non? Eso por poñer un exemplo de un pouco que unha das imaxes ou dos momentos que creo que a día de hoxe, ademais, a nós nos servir para facer unha película. Ramiro Ledo, coas imaxes de Carlos Varela, fixo outra película que se puido facer recentemente, hai pouco no cortocircuito, eran imaxes como, por exemplo, as do edificio Castromil, o Sou de Rubo, que son imaxes históricas, e que o poder que tiña, sobre todo, era máis de unha construcción cinematográfica, que realmente non había un guión ni nada parecido, era a vontade de filmar, non? A vontade de decir, este é un momento importante e ten que haber unha cámara para filmalo, non? Que para mí é tamén moi poderoso, non? Igual non se valora tanto na historia do cine, pero ahora esas imaxes cheganos con crudeza e dunha maneira, creo que, bueno, que ofrecen moitas posibilidades para o contacto co presente. Moi ben montado aí, Juli. Estes son as imaxes de Félix Casado. Bueno, isto o edificio Castromil, que coñecedes, supoño, que estaba na Plaza de Galicia, un edificio modernista, e o Colexio de Arquitectos, digamos que, bueno, houve moita movilización e cando soubo que se iba a derrubar, mandou a Félix Casado, que era un camarógrafo da época de importancia capital en todo o que estamos falando, primeiro a facer estes paneos para un pouco recordar como era o edificio, este un pequeno fragmento, e logo o día do derrubo non é el, porque el vive na Coruña, pero mandan un camarógrafo do grupo para gravar estas imaxes. Obviamente contra a vontade da veciñanza e sobre todo imaxes que, bueno, que hoxe en día, por exemplo, do punto de vista urbanístico ou do que é Santiago hoxe como cidade, pois seguramente podría ser unha ferramenta máis de debate. A maiores de... Último plano. E logo, se me permites, non sei se por acabar ou como queremos estruturar isto, pero sí que me gustaría destacar que a maiores de todos estes grupos que máis ou menos querían ir hacia a profesionalidade do militante que podemos falar, pero sobre todo a figura de Julen Soler coas películas que fai, digamos, dando voz a coordinadoras de protesta, a Montenoso, a autopista, unha navalla da nosa terra, sí que o feito da proliferación do Super 8 e de que houbera múltiples cineastas, chaméndolle cineastas dende calquera amateur na súa casa ata o que fora, sí que creo que unha riqueza, non? Un manto creativo como que é difícil de valorar, incluso é difícil de estudar, non? Por exemplo, por poñer só un exemplo, eu facendo a tese na Coruña me atopei a Suso Montero. Suso Montero, que era un cineasta que basicamente facía películas a súa bola, por decirlo rápido, tiña un taller na Falperra, na cal había performance, proxectaba carnavais do Entroido, poñíalle música de Patti Smith por encima, logo iba a un bar, facía o sea, era vivo, era urbano, que é algo que non é habitual no cine galego que coñecemos, non? E como el, estou convencido de que hai bastantes máis, non? Como radicais que coa súa cámara se van por aí a facer o que lles peta e dunha maneira moi, bueno, creo que moi viva e moi interesante. Entón, o que quero dicir é que este cine sigue aí, en ocasións estarán enfallados, mal custodiados, eso sí, en outras ocasións non, porque Suso Montero, por exemplo, garda moi ben o seu material, pero que nos van a seguir dando sorpresas e creo que moitas máis investigacións, porque a miña era unha investigación marco, non a fondo sobre todo nos grupos Lupa, Imaxe en Roba. O que quero dicir é que hai aí un material e debería haber incluso un traballo de recuperación fondo, non? Si que houbera na Axencia Audiovisual Galega, creo que na época de Manuel González, un proxecto de restauración de películas en Super 8. Non era tanto restauración como de que a xente levaba as súas cintas, non?
lles devolvía unha copia telecinada. Eu aí puiden ver, por exemplo, as pelis de Vila García, que tiña un festival de cine amateur potentísimo. Bueno, moita xente, moitas cousas moi interesantes. Creo que é pois, un labor fundamental. Non é só as películas, digamos, que se autodenominan películas as que contan, sino tamén unha serie de grabacións que se saen un pouco da ortodoxia, pero que moitas veces, como esta que temos aquí de Conxo, a min dicen moito sobre este tempo. Sí, sobre todo o problema de visionado, de atopar eses filmes e poderlos proxectar en plataformas como é o cortocircuito, que sí que ás veces, ahora parece que se está empezando a abrir un pouco, pero inicialmente costaba muitísimo traballo poder mostrar as películas. No ano que mostramos a de Conso foi bastante complicado e traballar con cos films de lupa, aínda sei que en curto se fixo esa labor, pero bueno, que tamén é moi complicado poder mostrar todo ese traballo. Espero que a partir destes momentos que xa se empeza a abrir podamos atopar moita máis facilidade de poder mostralos e restauralos, porque tamén falas na tesi do Andamio, que é unha película posterior que tamén se pudo restaurar na Filmoteca, é unha película moi potente deses anos, pero claro, hai que facer unha labor de búsqueda e de convencemento a todos os partícipes deses traballos que ás veces costa bastante, así que, bueno, ahora... Quería, sobre isto, que me parece relevante, comentar que recientemente está aquí entre nós a restauradora bueno, unha coordinadora de restauración co Elías Querejeta Cine Escola de moitas películas de José Ernesto Díaz Noriega, unhas restauracións que eu xa vi en algunhas imaxes que son potentísimas, que se van a proxectar no mes de abril na Filmoteca de Galicia e en Numax unha sesión un pouco de escolla, pero tamén comentada para un pouco a ver a dimensión, non, deste talento. Claro, pues que iremos a ver todos eses traballos. Bueno, ahora quería pasar a parte pois participativa das xentes que estaban aí nese momento tan efervescente, non? Entón quería preguntarche a ver como eran eses momentos vividos, non? Porque claro, empezar a contar, non? Ter a liberdade, non ter medo de contar todo o que estaba a pasar e ter esa ferramenta tan potente como é o cinema, non? Poder filmar e poder ocuparse, traballar colectivamente, tivo que ser un momento moi bonito. Sí, sí. Sí, o certo é que sí. A ver, permíteme antes, bueno, agradecer tanto ao Consello, como ao Museo, como ao MITE, este convite, non? Teño a sensación de que probablemente aquí deberían estar outras persoas que poderían aportar algo máis que a min, un pouco polo que se vou decir a respecto. Todos, é seguro que ti moitísimo. Sí. Entonces, pero bueno, non deixo de recoñecer que probablemente habría outros protagonistas, non máis importantes, non? Por un lado. Como empezo este tema? Bueno, empezo por decir que para un rollete aquí necesitaría ler, vime obrigado a facer unha autobiografía naqueles tempos, porque o certo é que, bueno, había cantidade de tempo que non pasaba, sabes, por esa etapa, e despistoume un pouco o tema cando me falou Sante da posibilidade de participar aquí. Bueno, pois encantado, pero tempo despois vin que un pouco a clasificación distinta que había das mesas que bueno, que se me relacionaba para falar con toda esa época. Efectivamente estiven ali, ¿no? Pero quedei un tanto asustado cando vin que iba a participar Viñas tamén e me puxen a ler a súa tese que descoñecía, xa lle dixe que o descoñecía él e a tese, ¿no? Entonces quedei un pouco asustado, ¿no? Porque claro, significaba falar de algo onde, e entro un pouco en materia para contestar,
que que en principio teño aquí no proxecto escrito, claro, eu participei moitísimo no equipo Lupa, pero nunca estiven integrado en Lupa. A razón está en que, bueno, eu era moi amigo de Félix Casado, pero moi amigo. Moi amigo tamén de Eulosio Ruibal. Estamos falando de dous membros do equipo Lupa. Posteriormente se integrou a Ana Antón e a Roberto Vidal Bolaño, que aínda que fixemos unha produción xuntos despois, naquela altura eu non o coñecía. Non? Entonces, eu estiven, comentábache antes, non? Eu estiven montando na Academia de Félix na Coruña, nunha rúa paralela a San Andrés, bueno, pois prácticamente todas as películas, non? Pero prácticamente todas. Dábache unha anécdota que penso que é suficientemente significativa de que tanto estiven ali que despois de ler a tese e de ver toda unha serie de datos, aparecía a película Peliqueiros. Bueno, a película Peliqueiros eu teño a tan integrada que, contábache, que tiven que consultar se eu estivera en Narza rodando esa película. O sea, entonces un compañeiro que posteriormente axudou nunha remontaxe que houbo desa peli, explicoume que eu non estivera. Pero eran tanto tempo de estar montando aquelo que incluso, o sea, podo decir como anécdota que estiven no debate de hai un peliqueiro que se ve que está ponendo a fita esta que leva ao redor e estaba grabado todo o tempo. E estive no debate de cantas a efectos de montaxe debería ter esa fita, é dicir, se o home daba non sei cantas voltas, se daba 3, 4 ou 5 a efectos do ritmo que puidera levar a historia, non? Entonces, hasta ese punto. E insisto en que estaba de ointe, quere decir, eu quedaba con Félix, naquele momento estaba estudando, por certo, deixade meter un paréntese, que non podo deixar tal. Na miña outra vida eu estudiei aparelladores e traballei 6 anos. Bueno, do Castromil teño medido. É dicir, parece que estaba Xerardo Esteve, que despois foi alcalde de Santiago, e desde logo Xosé Lois Martínez, o arquitecto e urbanista da Coruña, non? E encargáronme, eu estaba estudando naquele momento, encargáronme xunto con outros estudantes medir o Castromil. É dicir, que todo o que despois Félix retratou, eu o teño a saber onde está, a saber onde está medido, pero que eu participei nesa medición. Perdonade, non podía deixar de decir eso da miña outra vida, despois de ver esta historia, non? Entonces, trato de retomar a cousa. Quer decir, moitísimo tempo ali, non? Pune aquí nesto que traía redactado, bueno, pois que a de 4x4, por exemplo, de Roberto, esa dirixión de Roberto, bueno, pois tamén participando na montaxe. Despois estaba a Procesión das Mortallas, onde tamén participei, insisto, como inte no que era o tema da montaxe. E que outra? Sí, esa estiven mesmo na rodaxe con Eulosio, ca súa compañeira María Antonia, aí sí que estiven seguro, aí non tiven que consultar se que estivera ou non, que era o da Rapa das Bestas de Candaoso, que foi outra tal, non? Pero en xeral absolutamente todas, non? O Holocausto, me parece recordar así de memoria, e tal, non? O sea que nese sentido, tal.
contaba aquí un pouco, claro, que representou para min participar aí, non? Ainda que non formaba parte do equipo, non? Pero, bueno, quero dicir, desde o punto de vista de aprendizaxe de todo o que era toda esta historia, bueno, pois para min foi absolutamente fundamental asistir a aqueles debates sin ter coñecemento alén dos que da afección que tiña polo cine e polo cineclube, non? Que, como ti decías, era un pouco unha fonte de información para se interesar polo cine. De súpeto había a posibilidade de ver como todo aquilo que se discutía e que se debatía no cineclube, como se facía, non? Cos coñecementos que tiñan homes como a Félix desde o punto de vista técnico e desde o punto de vista creativo o de Eulogio. O sea, que para min foi unha experiencia tremenda, de boa, e ainda que a sorpresa foi que despois adiqueime a este tema, non? Pero bueno, que naquela altura, bueno, aquela participación formaba parte, como tamén tive en relación con cousas relacionadas co teatro, estive nun grupo de teatro, non? Un teatro circo con Manolo Lourenzo, non? O sea que era ese fenómeno de militancia na época, non só política, que tamén, isto, non? Pero era esa militancia cultural e con esa tendencia á dispersión que eu teño, pois conseguía meterme absolutamente en todas as leas que había con tal de loitar contra aquilo que chamábamos dictadura e todo. Tivo que ser un momento moi apaixonante, justamente porque viñamos de toda esa oscuridade e de repente que esa apertura que se poderan empezar a contar, eu penso que tuve que ser increíble. E logo despois, claro, cando xa montades a productora Espello Videocine, que xa empezades a traballar en... A ver, aí pasa unha historia, quer dizer, eu teño un período onde despois desta actividade frenética, bueno, está a película de Miguel Castelo, que fago, non? Claro, do 74. Sí, con esta experiencia, eu estaba naquele momento acabando a carreira. Miguel dime que teño que facer a produción, que está inacabada, non? Quedara de outros produtores que houbera anteriormente, quedara inacabada. Estou pendiente de irme a Mili e uns días antes deso chámame para decir, pois hai que facer esta produción. Miguel Castelo, amigo fraterno, tanto como Félix, non? O sea que... E, bueno, non me podo negar, non? Pero en canto me paso o guión do que hai que facer, quedo absolutamente alucinado, pero absolutamente alucinado. O sea, unha película en 35, e hai que facer nada menos, se recordades a peli, o tema do barco, o sea, o tema do barco, da saída do barco no porto, non? Con unha lancha donde o protagonista ven xa de vello que ven ao porto, non? Bueno, por un lado, non? Vaya tema para introducirse no tema de produción. E despois a secuencia do tren, cando o neno está bueno, ver o guión e dicir, meu Deus, pero que sei eu de organizar unha cousa destas? Que era a primeira vez que... Era, o sea, houbera unha cousa anterior, que só debo contar unha cousa que foi unha participación nunha película que fixo Marcial Lens, todo isto antes de Espello, unha película que fixo donde tive unha dobre participación. Só vou falar de unha, evidentemente, que é a de produción, porque a outra é, desto vos librades, era o actor protagonista, Tela Marinera. Pero foi o único que fixen. Entonces, Miguel, dime isto. Bueno, a miña primeira reacción, onde podo ler algo desto? Enterme de que existe un libro que se chama Como se hace unha película, o Solaroli,
e me poño a buscar o Solaroli por todos os lados. Digo, que hai que facer para isto, non? O sea, Claro, es que fuistes os pioneiros, claro, porque claro, o sea, non existía non tiñamos a escolas, escola que despois dirixe Manolo de tan gratísimo recordo, non? Pero non existía absolutamente nada. É a única experiencia... Sí. Sí, sí, sí. Todo el mundo vecino, o sea que no, digamos, no vamos a decir la técnica, pero todos, claro, es un poco por contraste. Sí, sí. A xente desa generación tiña unha cultura cinematográfica moi superior á generación nova da outra. Non me digo. Sí, pero en todo caso... tiñades esa inquietude, sabe, vamos claro, a facer. Unha cousa era ver, sabes, ver as pelis, efectivamente, o que di Manolo, non? Que ali estaba, entre outros, Ernesto Díaz Noriega, que claro, era escoitalo na casa e escoitalo no Cineclub, xunto con Quique Alonso, no Cineclub Coruña, non? O sea, que era unha cousa tremendamente movida, non? O sea, o Cineclub era, bueno, movida, ademais das dúas veces que tivemos que escapar porque viña a policía porque estábamos vendo o acorazado Potemkin, entre outras cousas, non? O sea, que eso tamén aportaba un certo movimento ao Cineclub, non? Pero, vamos, efectivamente sabían eso, pero eu non o sei, polo menos no meu coco, aquela cousa de Miguel Castelo de decirme e agora te metes por eso e había que facelo naquelas circunstancias persoais que eu tiña e tal. Bueno, aquelo non foi ler o Solaroli, aquelo foi devorar o Solaroli, non? Sí. A ver que hai que ver como se fai un plan de traballo, como se fai non sei que tal, porque era unha cousa tremendamente complexa, non? Polo menos desde o que era eu penso que era en sí, visto desde hoxe, unha cousa complexa, pero naquele momento para min, pois, bueno, moitísimo máis. E saca a productora Espellos, Bueno, sí, hai peli e despois aparece a posibilidade de Espello. Eu 6 anos no ladrillo, cambio de profesión, o cambio non foi moi gordo porque pasei de facer planos a facer planos, non? O sea que no sentido estrito de tal, pero non, sí, de repente me incorpora a esta historia, non? O sea, nunha empresa, naquele momento estaba xa Manolo, que houvese por ali Manolo Abad, estaba Marcial Lens, bueno, e toda unha chea de socios que de unha ou outra maneira tiñan que ver, pois eso, con a cultura, ca televisión e tal, e se forma eso, o que é Espello. Curiosamente, chamase Espello Videocine, pero o que se engancha a empresa é ao novo formato que hai, que posibilita, de alguna maneira, pois satisfacer aquelas arelas de poder contar, sabes, a través da imaxe, non? E se conta eso con experiencia anterior, como é o caso de Félix, como é o caso de Manolo, estaba Ximeno García tamén, e bueno, e eu que estaba un pouco os que servimos, os que temos menos talento e menos talento creativo para a producción. Pero bueno, entonces, eso, bueno, eu supoño que haberá moi distintos tipo de productores, non? O sea, ao menos eu teño a visión persoal de que, no máis, un pouco na liña do que decía agora Manolo, teño a sensación de que hai produtores de cine e cineastas produtores. Eu, con toda a modestia, considero máis destes segundos, non? E ademais porque creo que o orden de factores altera o produto, o sea, é unha cousa distinta ser produtor de cine que ser un cineasta produtor. Claro. O sea, Non, bueno, a pasión está claro, aí. naquela época algúns querían, os directores querían ser Saura, outros querían ser Querejeta, con perdón, con perdón, ¿no?
Bueno, pero está moi ben ese momento poder contar, non? Poder... Sí, E sobre todo que máis me fascina esa capacidade de traballar en conjunto, non? O sea, sí, era unha cousa que eu destacaba aquí, non? O sea, pareceme unha cousa importantísima. Eu, non sei se por carácter e tal, estou moi e por práctica, pero mesmo no que era nos estudios e noutro tipo de cousas, a palabra equipo para min é absolutamente fundamental. Sei que ten que haber unha coordinación, sei que ten que haber un acordo, non sei que, pero sempre me encanta desde pequeno, non? O sea, ese traballo, esa fascinación do traballo colectivo e do resultado tal. Tive un profesor que a xente de teatro coñece moito, que era Pepe Struch, non? Os actores, bueno, de toda a vida, Pepe Struch era un verdadeiro xenio, ¿no? Pero un verdadeiro xenio. E deu-nos un curso de expresión corporal na Coruña e sempre me quedei con unha teoría, a do N máis 1, a efectos do que dices do equipo, non? É dicir, un equipo está formado por N persoas, cando funcionan en colectivo, o resultado é, o sea, non é a suma do que aporta é un máis outro máis outro, sino que é máis un. Hai algo superior. E eu sempre crin nesto. Entón, nese sentido, atopeime sempre moi cómodo con eso e creo que é unha desas artes donde a sensación de que o resultado final é produto da xestión de todo un equipo me parece máis clara, non? En tanto que todos os elementos que interveñen teñen a súa participación. Hai alguén que se extrañaba cando veu aquí a España de que non sei que, pero decía, claro, quedei moi sorprendido de que o axudante do eléctrico, xa non o eléctrico, que evidente, que o axudante do eléctrico soubera o guión. Eso é que me parece absolutamente esencial, non? Saber todo o equipo que é claro, impregnar o proxecto, que todo o mundo claro, sepa o proxecto, implicarse. Pero, bueno, eso que foi unha época que tiveches a sorte de poder iniciar, non? Tamén, de empezar a facer algo que non estaba. Entón, claro. por eso, era ese momento todos juntos. Despois veo algo de, o sea, algo así se dixo, pareceme que na xornada de Ourense, non? Dice, xa somos conscientes de que o cine non é nada, de que o cine en Galicia non é nada, non? E eu a esa idea asocio sempre unha pregunta, non? E é, naquela época, alguén consideraba, dado a pouco desenvolvemento que tivo o cine, que os galegos poderíamos ter un déficit xenético que nos impedira facer cine, non? Porque era esta historia, non? O sea, que quere decir, evidentemente, con todo o mérito de toda a xente que estivo traballando, inclúeme como ointe, de tal, quero decir, estábamos falando como nacendo algo, non? O sea, a referencia, ti contas na tese, un día discutiremos a tese. Encantado. Claro, contabas ali a toda unha serie de persoas, de directores. O sea, isto de ter un referente para poder darlle continuidade a un traballo, de ter un referente anterior, claro, contabas a Román, teño información polo libro de Pepe Coira, non? Pero moi posterior. Naquela época só se falaba de Carlos Velo. Mentres que os referentes españois do cine español, pois había toda unha chea deles, quero dicir, delas non, por certo, unha carencia a sinalar tamén, non? O sea, en todos eses traballos, menos como actrices, o caso de Ana Antón, non? Tal, menos as actrices, nin tan siquiera había script que tiña xénero femenino, o sea, a script, non?
O sea, que nin tan siquiera eso había, non? O sea, outra cousa penso que non a salientar. Sí, sempre inicio como moi masculino. Exacta, Pero bueno, afortunadamente está exactamente. tarde, pero bueno, xa está Sí, mudando. sí. Entón, bueno, ahora quería Sí. falar, o sea, No, que no. imos continuarlo cas Non me deixes preguntas. porque podo... Ben, ahora quería que Antón Cairo, que o seu traballo bueno, moito sobre a memoria, a historia, que el di que con un certo sesgo político, de todo militante, non? Entón quería que, bueno, que nos falaras de esa, porque claro, todos os teus traballos que repasar, ir atrás e contar a historia, dende a guerra civil, os nenos da guerra civil, o campo de concentración, bueno, o de Wolfram, todo isto, a inquietude túa neses momentos, cando iniciaste, era contar, ¿no? O que non se ten contado, ¿no? Bueno, realmente teño que ir moito máis atrás, porque eu, a diferencia de Cao e todos os compañeros dos que eu vía a través de revistas, especialmente con tema e cousas desas, non son nin da zona da Coruña, que era onde está movendo toda a historia. Eu era nin de Vigo. Eu era dun pobo de Vigo, Gondomar. Pero tiña a particularidade de que eu realmente toda a miña vida alrededor dunha tenda de ultramarinos finos, buen servicio, calidad e precio. A min conocíame porque era ese rapaz que está tomando biberón en riba dos sacos de fariña e tal. Pero, que pasa? A tenda de Antonio era unha especie de catalizador do povo. Ali viña toda a xente e falaba do que de que morreu hoxe, sonaban as campanas e iba a Antonio a preguntar que morrera e todo iso, non? Entonces, esa particularidade ven con paso do tempo a falar a xente, que fala a xente do que sucedeu fai 4 días, unha guerra. E moitas das persoas que se moven alrededor da tenda padeceron esas cousas voluntaria ou involuntariamente. Por exemplo, tiñamos ao que non me acordo, a memoria é o que me falla. Dixo miña nai que nos temos un problema xenético que coa memoria. A miña familia está caíndo a base de Alzheimer. Miña nai, por darlle unha volta á historia, que é o que se conta no documental antepenúltimo que fixemos, deu dun xiro a esa historia e en vez de morrerse por Alzheimer, por unha pérdida de memoria, vai e morre por un golpe na cabeza. Entonces, pero bueno, ao final acaban morrendo do mismo. Bueno, pois entonces había unha serie de personas e un deles era unha persona que participou na guerra, especialmente na zona de Teruel, Ebro e todo iso. Era unha persona borracha, era alcohólica totalmente e pasaba o tempo na tenda porque aparte de ter as cuestións de ultramarinos tamén tiña a súa zona de bar. E ali se reunían unha serie de personas que contaban as súas historias. E este contaba sempre as batallas, a crudeza das batallas, e canto máis crudo era, dicía, aquilo entrábamos nas casas e a bayonetas matábamos a todos, e a sangre que corría e tal, eu se lle daba moitas botas a cabeza. Cando no 1935 ocurren moi interesantes neste país, unhas era a morte do dictador, pero un mes despois eu serín a vara que a mí o que me gustaba realmente era facer cine. E, de feito, ainda outro día facendo limpieza ali no Fallado, atopo algúns libros de texto de cando estudiaba no colexio en Vigo e trataba o tema de facer cabeceiras, os tiña todo dibuixado, especialmente no de literatura, que é o que máis me gustaba. Pero, poucos días despois, a meus pais se les ocurre unha cousa. Está esa cámara. Ai, bueno. Verme esta cámara. Que chulo. Con esta cámara, que aínda guarda unha película dentro, non sei o que habrá aí dentro, pero E non sabes guarda aí. cando a filmaches. Ni siquiera sei, porque
O que dicía de que co Super 8 era barato, unha puñeta. Costaba unha parte, só son 3 minutos nada máis cada carrete ese. E eu era temeroso, non de Dios, de Super 8. de tirar. E daba o botón. Co ruido que facía a cámara, xa lle sacaba o botón, non vai a ser que se gastase eses 3 minutos que durase. Entonces, casi tiña, máis que unha película, tiña timelapses. Por iso, sempre fui moi rápido a hora de gravar cousas, non? Era forrador. Pero me regalan esta cámara. Está moi ben, é unha cámara aguda, e eu puxeme a experimentar, a facer cousas. E tiña 15 anos. A diferencia dos demais xa tiña máis edad. E o problema, para mandar as películas tiña que levarlas a Vigo tamén, para que en Vigo se cargaban de tal. Pero cal é o problema? Non verás. Eu non vin as películas hasta 3 anos despois. En serio? Sí. Consiguen antes unha movielo que un proyector. E eu montaba as películas. E como as montaba? Pois era moi fácil. Tiña unha regleta onde tiña desta agulliña que teño aquí a esta agulliña que teño aquí vai un segundo. Calculaba, isto é tal, 3 segundos. 1, 2, 3, aquí corto. E así fixe o primeiro E documental todo ti só, o sea, sin solo, porque experimentar a diferencia de tamén co grupo. o dos equipos eu non son capaz. Ostras. Sempre está moi por riba miña eso de traballar en equipo. Porque son un ditador, quizá. Entonces, eu plantexo facer unha cousa, e ben, sí, está, se lle deras por aquí, tal, gustame a túa idea tamén, sí, pero vou facer a miña. Punto. E así me vai as cousas, non? Ahora estes días estábamos coa grabación de Miguel Ángel de a película de San Simón, ali en San Simón. Eu iba a colaborar, pero non son capaz de traballar en equipo. Acabei collendo a miña cámara e facendo outras cousas por ali e estou facendo un documental sobre a volta a San Simón. Bueno, pois todas as montaxes, todo iso, facía solo. E fui aprendendo as cousas e cando a película que... non, vamos primeiro ao principio, que unha destas, bueno, fixera varias cousas, tal, casi todo desaparecido, non facía cine militante, sino máis ben cine ideolóxico. O sea, tiña as miñas ideas e a partir disso, tal. Eu, por carta, conocía a Xavier Villaverde, co que falaba e tal, e un día decido facer con un montón de cachos, porque empezaba todo e non remataba nada. Con un montón de cachos decido facer un traballo que se chamaba Bocetos para unha historia de xente sin historia. E era moi política. De feito, as imaxes que utilizara para facer o documental do curro, collinas e utilizeinas para facer a parte máis cruda, os ensañamentos de marcado, de cortado do pelo, dos pés dos cabalos, planos moi raros. Tiña a ida sempre ao cine de Rosalía de Castro de Vigo, que era un cine de arte de ensayo, onde me din conta de que as letras non as puñan mal nas películas, senón de que eu non veía. Realmente. Pero eu non sabía que non veía. Pero bueno, fago iso e necesito, digo, teño que sonorizar. É a miña primeira película que iba a ter sonido. Hasta ahora toda xa non muda. E falando con Vilaverde, dixen, ves comigo, vamos ali a asunto de Liga que colocaba el tal. Eu non cheguei a entrar na casa. Sempre estuvemos na porta da casa. Sempre falamos na porta, sin entrar nunca. Ali estábamos tempo, que non era 2 minutos. Vamos tempo ali falando. Non sei que foi desa película. Perdín casi todo. Todo que eu fun... O problema meu é cambiar de casa. Cambiar de casa e ter unha irmá que lle encanta tirar
dos outros, pero non o dela. E toda a miña cuestión política de principios da transición, de todo o que fixemos en Gondomar, unha caixa enorme con pancartas que fixéramos, porque non facía cine militante, pero eu en aquel principio, 16 anos, 17 anos, militaba no Partido Comunista, pero marxista-leninista, era máis raro ainda todavía. Creo que me gustaban as cuestións de risco. Bueno, entonces, un día vai, me entero de que tirou toda aquela caixa con papeles e pegatinas interesantísimas. Pero o que máis me fastidiou é que tirou tamén con 300 discos que tenía eu en outro caixón. Moitos de anteriores, porque meu pai tamén era deses que lle gustaba a música. Así como a mí me regala unha cámara que non teña un proxector para velas, meu pai compraba discos pero non teña un tocadiscos. Íbamos a casa do veciño que tiña a cousa ao revés. Non tiña discos, pero tiña un tocadiscos. Era o mariñeiro e xera cosas. Entón íamos ali e oíamos música. Pero iso desde moi pequeniño. Eu recordo de 3, 4 anos ir a casa do veciño e escuchar música. Bueno, hicimos un veciño. Pero claro, imagínate, nós vivimos aquí en unha casa que era un pazo, nunha casa, tiña unha infancia cojonuda. Éramos tres nenos solos, pero que tres nenos. Un estaba lá a 500 metros, outro casi 1 kilómetro, e os tres nos juntábamos. Íbamos a casa do veciño que era moito máis longe aínda, e ali escoitar música. Bueno, como ves, eu me desvío rapidamente porque a miña memoria é unha especie de lagunas que vai enlazando con unhas con outras, pero tan pronto como pasan de unha a outra, rompen a ponte e xa non podo volver a primeira. Donde iba a marcar? A anterior era pasar por xunto Manolo. A partir diso, hai unha subvención, as primeiras subvencións, onde estaba URSS e tal e cual, e eu me levo unha tamén, non sei por qué, a día de hoxe, pero bueno, eu estaba facendo 8 milímetros nada máis. Eu máis tampouco, pero iban en 16, que iso xa era unha cousa. Me poño de pasar 8 a 35 de golpe. É un equipo que a maior parte do equipo viña de Madrid, con uns cuantos que éramos da zona de Gondomar e tal. Uns que querían estudiar cine, outros que tal, xente que estaba un poquinho alrededor da imaxe, pero que unha cámara de 35 milímetros, vamos, era unha cousa que estaba lá no horizonte. E fixemos Os homes e a noite. Estaba moi contento, porque o fixemos todo nun solo día. Toda a película. Tantos planos feitos nun solo día. E toda transcorría de noite e a gravamos de día e de noite. Porque vamos a facer... E que está pasando? Vale. Gracias, Manolo. Pero este aquí, que bueno, íbamos a facer noite americana, porque dixemos, vamos a gravar un día. Dice, é imposible con tantos planos. Eu non repito tanto, Eu estar ahora na película de San Simón e ir na terceira toma, dicir, isto non é para min. Pois me dedico ao documental. Bueno, pois fago esa peli. E a montaban en Madrid. E digo eu, vou a ir a Madrid a ver como vai a montaxe. Cando chego a Madrid e vexo o que se estaba facendo e os planos todos ali colocados, digo, este non vale, este tampouco vale, este tampouco vale, este tampouco vale, porque esos que traballan no vídeo non se deban acordar de que en cine, 35 especialmente, solo se revela a parte que ti lle mandas revelar, claro, a outra parte de terreno. E que encontro aí todos os descartes, o que non se tiña que revelar. Cando na montaxe caíuseme a alma ao chan, chamén a Manolo e dixen, vai para esa película porque teño que cumplir co tema de que hai que entregala. Pero que non se exiba nunca, por favor. Que quede no Cegai, que era o Cegai, non? Se estaba xa o Cegai. Estaba ali. Non estaba o Cegai aínda.
Ese foi a tomar por. Era unha película maldita, pero por parte do seu dono, porque ademais eu teño corazón malo. E cando vi a copia aquela, púxose máis malo aínda. Eu creo que foi a primeira taquicardia que me deu na miña vida. Pero que pasa? Cando empecé a buscar material para Eu tamén necesito amar, necesitaba películas en Super 8. Tiñamos bastantes. Sí, porque traballas co archivo tamén. Sí. Tiñamos bastante, pero dicía, o Cegai, cando traballo que fixera Manolo e Surso, daquela do 20, ali nas Angustias, na xencia audiovisual, pois recolleron moitísimo material, non? Entón digo, vamos, pero ese material estaba no Cegai e non estaba todo. E o que é peor é que as fichas que corresponden a cada película non estaban. Entón eu necesitaba algunhas imaxes e tal e cual, e non podía pedir permiso porque non sabían de quen era. E con ela dixeron, oi, aquí non tens esta película dos Homes e a Noite e tal aínda? E dixen, sí, temos aí, pero non se pode ver. Bueno, pero como que é miña, douche permiso para que me deixes. E por lo menos para vela unha vez máis. Vino outra vez máis. Que me deu menos tal por a cantidad de anos que pasaran polo medio. E dixo, pois me llevo unha copia. Pero a copia que temos é unha copia grabada de cámara, así telecinada daquilo, da pantalla. Pois me la llevo igual. Porque un dos problemas que era a película era en branco e negro. Estaba grabada en color e a copia era en color. Me levei, fixe unha copia nova, cambiei color branco e negro bello e tal, e agora hasta se pode ver. Ben, dixo, mira que o traballo do que vale a memoria. Iso que me... Porque despois de facer esa peli, o disgusto tan grande que levei, dixo, non podo facer nunca máis nada disto. Non podo facer máis nada, e o que podo facer é con este sistema novo que acaba de entrar, co vídeo. Non había vídeo. Manolo estaba en aquel momento en imaxe na escola. E eu estaba facendo no instituto, na FP do Valmiñor, que ten, que ali utilizábamos unha cámara de Chano Piñeiro. El tiña unha cámara moi rara, traía do estranxeiro, unha cámara rectangular, o seu magnetoscopio separado e todo iso, pero todas as cámaras daquela época, as que o gran hándicap era non por a cámara vendo calquer cousa. Luces polo efecto cometa que tiña. Cometa, que se iba a tomar polo saco toda o chip de funcionamento. Non sei ni como se chama. O tubo. Sí, os tubos. Claro, pero co vídeo que queríamos facer, que queríamos facer cos alumnos, era un proyector. Entón fago eu para gravar un proyector, se non o podo gravar de frente. Pois ben, moi fácil. E a Chano, que lle estaba grabando co proyector, cando lle vi non lle dixen nada. Fixemos 25 por 24. A primeira película que misturábamos os Super 8 que eu facía antes. Iso é unha cousa que entra todos os traballos que fixen despois. Misturar o Super 8 co grabado de vídeo. Todo dentro dun colegio, con uns efectos especiales moi raros que facíamos. E cando o fun a ver, parecíame moi normal a película aínda. Entonces, chamar a Cao, montala ao estudio, que non sei se era Trama, se era Espello en aquel momento. No, era Espello. Espello. Se falabas comigo era Espello. Sí, estaba salindo unha oficinita e eu montando con... que acabou despois en Televisión Española. Aquela que non dices o vídeo que fixeron, non recordo o nombre agora. Asimiro.
No, pero o montador era Manolo, eh? No, foi con así, Sí, sí, que acabou en Televisión Española. sí, no, sí. sí. Pues ese. Moi ben, puxemos un momento que decirlo todo, ¿no? Cabanas non se explotaba. Cobraba por hora. Cobros por hora. O coche agora costou o mismo que a montaxe. Pero saquei un vídeo bonito. Hai que decir. Pero Normal. o día anterior esta imaxe como ademais está falta de efectos, ele utilizaba un aparato estroboscopio Sí, recordo. Resulta que creo que debe ser mecánica popular, dixe, vou a utilizar o meu televisor e vou a gravar toda a película de novo pasándoa por un vídeo ao televisor e gravala coa cámara do televisor. Era un televisor todo, pero era un televisor en branco e negro. Eu non tuve en televisor en color hasta casi os 90. E tuve en televisor, que foi a outra alegría que me deu a morte de Franco. Cando morreu Franco, regalaron yo ao meu pai un televisor. Bueno, a particularidade os televisores en branco e negro é que son de líneas, a diferencia dos píxeles dos televisores en color. Entón daba unha textura preciosa. E ala me vou, ala se acaba o documental, a curtametraxe, e a curtametraxe empezou a ter premios por todos os sitios. Me encantaba aquilo dos premios. Máis que nada porque gracias a iso pude conseguir o diñeiro que me acabara, que eu pedí prestado ao meu pai, pero para pagar yo a montaxe aquí ou que facer os premios. E que máis? Me permitiu ir a Madrid e a estudiar nun centro privado cinematografía e visual. Foi o único. E non cheguei ainda illados. Xa, 3 anos despois. Pero bueno, como pioneiros, vexo que, bueno, todo empezou, pues, proba, error, como... Sí, lógicamente, todo. Pero as ganas de facer cousas que están... Que era o único que nos... A min, por menos, me interesaba era facer cousas. Claro. Cando empezo co elemento da memoria, que foi despois de unha sentencia traumática traballando na televisión de Galicia, decidido facer unha especie de serie de televisión basada na memoria, xa era unha cousa que xa o elemento político da memoria que me levaba á guerra civil, pois vou empezar por aí, é dicir, unha serie sobre illas, pero non sobre a illa, sino sobre o efecto humano sobre a illa. E daquela decidín coller San Simón en ese momento sin saber exactamente o que era San Simón. Solo era unha illa que me encantaba cando pasaba o tren. No, empecé a conocerla despois, cando empezas a buscar. Pero empecé a buscar só en libros sobre o tema, escrito por unha persona. Non me daba así moita información, que era 4 años a bordo de unha isla. Pero sí que o que me daba información era sobre as personas. Viña Pepito, Juanito, Lucío, todos os nomes así. Pois eu, a ir asunto a esas personas. E a partir de aí supe que había moito máis historia que contar. Xa traballaron co tema histórico. Sempre coa memoria e hasta chegar a García, que consulto a Margarita, esa señora de verde que está aí, e creamos o Fallado da Memoria. O Fallado da Memoria non é un simple nombre. O Fallado da Memoria era porque físicamente traballábamos nun fallado. O Fallado da Casa. Hai outras cousas por medio. Bueno, pero o importante é Illados, porque gracias a Illados coñecín a Margarita. É unha pena. Hecho que ten. Nada. Eu sei que queres,
Xa que era un traballo, unha percura que se encontrou nun fallado de Vilagarcía, de Xosé Leal e xusto imaxes que eu non pude utilizar para o Wolfram, porque claro, atopámolas uns 8 anos despois. Sí, aí está. Moito.